Voces, fotos, retratos, documentos dan contido á memoria digital de Lugo. A iniciativa que desenvolve o Servizo de Audiovisuais da Deputación iniciou unha nova etapa en Monforte co presidente da Deputación e alcalde da cidade. É unha moi boa idea porque en ela podemos guardar eses recordos que teñen as persoas que teñen algo que contar nas súas vidas, porque deses recordos, desa historia, é como podemos impulsar o futuro. Se non conocemos o noso pasado, dificilmente podemos mellorar o futuro e saber onde vimos, non? Por tanto, conocer as raíces é moi importante para todos nós. Diante das cámaras, José Tomé retrocedeu no tempo para achegarmos lembranzas como estas. Recordo moito aqueles estudios colectivos, cando estudiaba, por exemplo, o mapa, a geografía, non? Que se empezaban a cantar as provincias, era unha maneira totalmente diferente de estudiar que hoxe, non? Os seus recordos pasarán a formar parte do Banco Audiovisual canda aos da veciñanza da provincia. Daquela traían grandes orquestas, ten traído de Ferrol a piña. Aquí compraban ovos, compraban manteiga, compraban que sei, bueno, facían intercambios entre xente, uns cos outros. Os testemuños da primeira edición sumaránse agora aos daquelas persoas que desexen compartir as súas acordanzas. Bueno, que me escolleran a mí para reiniciar outra vez este proxecto, pois teño que agradecelo. Se fai remover un pouco o baú dos recuerdos e botar a vista atrás e de alguma maneira tamén recordar con cariño esas cousas que viviches, pois forman parte da túa vida, non? Un equipo do Servizo de Audiovisuais percorrerá a provincia para gravar os vídeos e escanear fotos e documentos antigos co fin de incorporalos ao arquivo da memoria digital. Para participar, tan só é preciso poñerse en contacto con nós vía telefónica ou por correo electrónico. Outra opción é que fagan a súa propia grabación e nola envíen.